que non xulgamos por razas, mais sempre que nos axudan non lles damos nin as grazas. Non vos gusta admitilo, mais non temos igualdade. A pesar do que loitamos, non todo é liberdade. Blancos e negros, guapos e feos, todos somos distintos pero iguales en dereitos. Non pretendas dicir que buscas a igualdade si discriminas e hai incluso por edades. Así que ten cuidado porque a sociedade buscará cambiarte, cambiar a tua mentalidade. A revolución non é unha cousa violenta, é cambiar a mente, buscará a ciencia. Mira, digoche unha cousa, non somos todos iguales, que un home vi que outro home non é pra que ti sinales. Se bicas ao mesmo sexo, xa si que criticarán. Os cheus ignorantes non saben nin que dirán. O goberno pasa de todo, non fai nin o primeiro paso, pero iso é o de sempre, como nunca nos fan caso. Ai, Pauliña, tes razón, iso é che boa verdade. A ver se cambia o goberno e busca máis igualdade. Son os borbóns, o bombulla inmobiliaria, a loita proletaria.